non, pero que a mí o círculo lembrame un concello de Estados Unidos que atopei nun chat que dicían que tiñan na súa bandeira un círculo cunha cruz dentro. Ese cadra é un sinal, non? Ademais falaban de cousas moi semellantes ás nosas. E dicían que querían irmanarse cun concello de outro continente tamén, si. Tampouco aparecía no mapa, porque estive mirando... Tan como a nós, pois ti botei unha ollada, remexei, non, a ver... O que me chocou un pouco foi que non aparecese o nome do alcalde. Só viña o nome dun líder e máis un número de teléfono. Líder? Yeah. Ok. Sei no dicir eu tamén, eso, A ver, que? O alcalde de New Morning ten que ir facer limpeza. Correa. É que me fixo moita gracia porque coincidía coa bandeira de Mergacho, que tamén ten círculo, non sabes? Xa. Non vos soa este símbolo? Non. Que ten? Si, é o símbolo do Ku Klux Klan. Do que, Do Ku Klux Klan, que non sei como non me dei conta antes. Os que andan a golpes cos negros? Sí. Mi madriña, vaya grupo armado islámico con tan pouco xeito. Petróleo, ponte no medio, anda. A ver. Veña, está. Cara de mala hostia, como é debido, Ai, mira, hai que acabar con esto canto antes, Belinda, sube o pano, muller, que ainda nos van recoñecer. Viriato, ti así non pasas, que tapa un pouquiño, María, ponte un pouquiño por diante. Ai, mira, é que así parecemos galegos disfrazados. Isto é unha choqueirada, Carlos, eso que? Ese reloxo, ben se ve que é europeo, as leguas. A ver, Veña, todos en posición de combate, que se vexe as claras que somos un grupo de activistas islámicos do máis perigoso. Estamos? Foi o típico caso de idea brillante que non termina de encaixar. Vaya, que me arrebenta a cabeza, vaya que... Pero que di? Que? En resumo, dúas noticias, unha boa e outra mala. A boa é que renuncian o irmán. Que che dixo? Estamos safos! Sabía que ia resultar, Dicía moi intuición. A mala é que nos condenan a morte. Los miembros del grupo New Morning fueron detenidos mientras intentaban incendiar una escuela de gente afroamericana. Fueron interceptados mientras corrían al grito de muerte a los negros asquerosos de Puerto Sass. El FBI investigó... Vaya alcalde donado, por pouco desgracias nos a todos. A que se lle conte? Pois tivemos sorte de que os pillaran os do FBI, senón podíase montar unha boa. Sí. Tens que ter cuidado con esas amizades, papito. Es la extraña manera de vestir de su líder. Non me puiden conter. Xa sabe, acabei coa muller do xefe. Non te preocupes, home. Iso non é nada, e menos nos tempos que corren. Eu, se estivera no teu lugar, faría o mesmo ou peor aínda. De verdade? Claro, home. Cun par de avemarías date por absolto. Non imagina o que teño que escoitar aquí cada día. Ave María Purísima. Sin pecado concebida. Verá, don Vicente, eu tiñalle que confesar unha parvada. Ti dirás, filla. O caso é que xa sabe que Pitusa é como a virxe do puño. E o outro día, cansa de que me ande pedindo ata o último céntimo, de que lle mal a súa compra para que me dase a conta xusta. Pero a verdade é que agora síntome moi mal. Pero ti como te atreves a vir aquí así, murmurando tan tranquilamente? Home, eu non creo que sexa para tanto. Ai, meu Deus, que paciencia hai que ter. Escoita, pecadora.
A ver, Lauriña, onde está o as? Aquí. No medio, muller, sempre no medio. A ver agora, fíxate ben. Onde está agora? Está aquí. Non che dixen que estaba sempre no medio, muller. Home, Viriato, ven pra co que che vou ensinar un xogo. Pero, Ramón, non estás maiorciño para andar facendo de trileiro. Parece un xogo de nenos, pero non é. É che moi difícil. Lévanos enganando toda a mañá. A ver ese xogo maravilloso, Lodo. Aquí estou as, non? A ver agora. A sorte do principiante, eso pasa ya calquera. A ver agora a figura. No medio, Ramón. Sempre está no medio. Pois sí que me estás amolando ti, Vai outra. Este xoga unha atrapallada del sal. Ponme unha taza. Que se xan dúas. Veña, Ramón, non te enfades, que eu xa estou moi curtido nestas cousas. Tamén xo xinou Lisardo? Pois a verdade é que non. Cando era novo as cousas non ían moi ben na casa e había que buscarse a vida de calquera maneira. Enténdote perfectamente. Son cousas que non son para sentirse orgulloso, pero das que se aprende moito. En fin, cóbrame aquí. Vaya, non sabía que tivera tantos cartos. Que fas coa miña carteira? Por pouco bebe chuviño. Eso que pensas ti. Fíxenmo parvo, pero eu xa sabía que... Sí, Ramón xa che vin a cara, Pois toma rápido a taza que é moi tarde, mira. Que fas co meu reloxo? Trae para cá. Como fixeches, cabrón? Mandoume 27 Ave Marías e 5 rosarios. Algo farías, Pituxa? E ir a San Andrés de Teixido, facelo vía crucis total por un pecado venial. Pois a min tenme pinta de carnal. Non fui máis con unha trasnadiña de nada. Trasnadiña. E a min que me dá que ainda non remataches de confesarte? Lembraste daquel día que non atopábalo o tabaco en ningún sitio? O día ese que tiven que marchar ao petróleo ás tantas, sí que me lembro. Por? Agocheicho eu para que me deixaras ver a novela tranquila. Mira, a peregrinación a San Andrés non sei se farás, pero das 27 Ave Marías non te libra nin... Isabela, por favor, un respeto, A min pasoume o mesmo. Por unha parvada de nada, púxome de volta e media. Será porque sempre andas coa antena posta. E había que ver cal é a parvada de nada túa. Que non! Eu cando vou confesar sempre empezo cunha parvada para ir quentando. E despois os pecados xa os digo ao final. Pero desta vez aínda non rematara de tantealo e xa tiña en riba unha peregrinación a San Andrés de Teixido. Eso é que xa che colleu o truco, é para forrar tempo. Que non, muller? Que confesou diante de min, só lle mandou 2 Ave Marías. É iso que confesou ter tratos coa muller do xefe. Para min que don Vicente é machista. Ou eso, ou que toleou de vez. Pero ti escoita as confesións dos demais. Que falta de escrúpulos, Loli. E que queredes que faja? Eu non estou xorda, se me cadra escoitar. 11 euros. Xustos? Sí. Pois apúntamos. A festa é na discoteca. E vai todo o mundo. Pero ti tes un exame, Iria. Sí, pero xa preparei. Ademais, se pon a boa causa, É para recaudar os fondos para ir de excursión. A mí non me interesa nada. Eu tamén teño unha boa causa. Sabes cal é? A miña filla. Así que a resposta é non. Viriato foi entrar en razón, Onde hai patrón, non manda mariñeiro. Vaya, vos por aquí. Hola. Pasade. Queredes un café? Sí, un cortado, gracias. Ti déixate de cortados. Vaya pendello que tes, cabrón. Non che estarei pagando demais. Sí, home, sí. Por certo, vimos para que nos ensines o truco ese de roubar carteiras. Sí. De roubar carteiras? Este é un mestre facendo xogos de mans. Se me ensinase todo o que sabe... Non hai nada que ensinar, Ademais, diso xa hai moito tempo e xa me deu bastantes dores de cabeza, vale? Pero, home, un par de truquiños, Sinxelos. Veña, anímate, home, que máis che dá? Ramón, isto non é un circo.
Ademais, se o que queredes é ter habilidade nas mans, o que tedes que facer é exercicios diarios, exercicios de coordinación, de descoordinación, de reflexos, en fin, estas cousas. Por exemplo, o no máxico ese que sabes facer ti, ou exercicios cos dedos das mans. Mira esto. A ver se me sai. Ben, practicade. Se os rompes, marcas outros. Boas tardes, don Vicente. Que, xa rematou de confesar? Que dis de rosmar? Eu non son ningún rosmón. Que non, dixía confesar, don Vicente. Penitente. As penitencias non se rosman. Pero claro, como agora dai a todo o mundo por falar baixiño, aínda parece que o que rosma son eu. E ti deixa de murmurar, que van pensar que andas por aí con díxome. Deixa estar, don Vicente, que teñan bo día. Manía que ten a xente de falar como aves vellos. Que non hai quen entenda nada. Está perdendo oído, don Vicente. Doído estou eu, de que ti penses que son un rosmón. Nada, como unha tapia. O qué? Que está quedando xordo. Mira, rapaz, cordura sóbrame. Xordo, xordo, que está perdendo oído. Pois paréceme que estou perdendo algo de oído. Non creo que sexa nada serio, pero é algo moi incómodo. Pero vai ao Sergas, o médico, porque o mellor eso é, pois, calquera cousa, unha... Eu que sei, che, unha presión calquera que ten un tapón de cera que colleu frío. Non, eu non me río. A xente mírame como se toleara. Don Vicente, por favor, baixe a voz. Que? Que baixe a voz, home. Perdón. Home, prácticamente o aquel da presión pode ser, porque no templo ten que haber algo de presión, non? Eu que sei, eso era como cando colleu presión no helicóptero das plataformas. Entendes? Que non, que Don Vicente non vai á misa en helicóptero. O que pasa que será un catarro mal curado, que lle entrou auga na ducha. Eso amañase cun pauño de se limpar os oídos. Dalle, limpase listo. Paiño, Don Vicente, o paiño non chega nada, me había que oller unha chupona grande. E desatascar aí. Bruto sodes, bruto. Tendo en conta os atenuantes, creo que o máis xusto é que revise a penitencia, porque non debeu de entender ben a falta. Sabedes máis que os médicos. A ver que eu escribo. Eu escribo a falta máis na penitencia. E xa verá como se dá conta. O mellor que pode facer don Vicente é ir á casa da tía Visitas, que o cura enseguida. Para ir ver unha bruxa, para eso vai a un otorrino. Tamén se soluciona abrindo e pechando moito a boca. Porque ao mover a mandíbula articulas tamén os osiños do oído. Si, se tapa a nariz e respiras pola boca, tamén escoitas mellor. Ai, non entendedes nada. Mira, neste caso, o mellor para un tapón de cera é chorro de agua quente no oído. Eso facía miña nai e man de santo. Cun par de Ave Marías será suficiente. Así ten outro xeito. Ala. Don Vicente, veña aquí un momentiño. Veña aquí un momentiño. Pero que facedes? Tranquilo, que isto vai facer ben. Dalle aí. Polo seu ben, veña. A ver, rapidiño. Aí. Como era? Agora ten que pechar o nariz, Veña. E pechar a boca. Así, como os peixes. A ver, soltámoslo. Veña, vai, veña. Que? Parece que funciona. Creo que se escoito moito mellor. Mante santo, neniña. Mira, enganáchesme. Xa ves, non todo é o que parece. A saber cantas fixeches na túa vida. Ainda non biches nada. Queres que te ensine outro truco? Bueno, un xogo mellor. A ver, sorpréndeme. Mira, eso non ten gracia, vale? Non querías que te ensinase o xogo?
Sí, un xogo sí, pero isto non é un xogo. É roubar. Equivócaste. Se o faz por divertimento non ten mal ningún. Tamén unha pistola serve para matar xente, pero se usas para tirar ao branco, pois non pasa nada. Non pasa nada se a deportas para dentro. Claro. Que? Queres probar? Si, home, é porque ti é máis xeo, máis lisardo e que outro montamos unha banda que nin diola. Ah, moi ben. Esa está. Veña, non me interpretes mal. Que isto sabes que se usas como divertimento na casa, os amigos, non pasa nada, eh? Mira. Espera que metamos a carteira e que non soe ningunha campaña, eh? Espera que paren. Espera. Dai. Hola, Viriato. Hola, Ramón. Practicando, eh? Non. Agora tócame a mí. Non, ainda non che saen as probas de habilidade, así que isto non podes facelo. Eu sou un home da xio. Vou dereito á práctica. Ei, non me dixeches que tiñas alarmas postas. Xa ves, o primeiro que hai que ter presto é paciencia, Ramón, paciencia. O que temos que facer é practicar. Temos toda a tarde. Non, ti ainda non estás preparado para isto, ademais temos moitísimo traballo por facer. Ti non pensas máis que no traballo. Xa traballaremos, ó. Tremendo dúo cómico. Que hai, Petróleo? Veñoche traer as actas matrimoniais. Boteille máis auga quente ao oído. Vaime moito mellor. Xa vexo, eh? Eu non te texo. Mire, don Vicente, vostede o que ten que facer é ir falar que a miña lindiña porque ela ten unhas jotas que dis que traballa moi ben, que dá moi bo resultado. Catarro? Eu non teño catarro. Non, meu home, que vai a falar ca miña muller, que vai a falar con Lindiña. Ah, Santiña! Ben, poñolle moitos cirios últimamente. Moitas gracias polo teu interese, Petróleo. Como colle un sirio, meu home. A ver. Vai xunto a Lindiña, que ten unhas jotas para a sordeira, que dá moi bo resultado. Non fai falta que me berres tanto, home, que non estou xorto. Pois vai! Veña, vou por ali daquela. Ata logo. Oi, Viriato. Sí. Eu podía ser o teu cómplice, ti que dis? Mira, Ramón, isto xa está pasando a raya, eh? Facer xogos de más na casa para practicar está ben, pero morre aí o conto, de acordo? Pero a mí non me podes deixar así a medias. Ademais, hoxe toca lección práctica. O que é? Que che parece se roubamos unha botella de viño? Ramón, xa estás maiorciño para estas cousas, non? Está ben, pero polo menos explícame que é eso de ser cómplice. É o que crea unha distracción na víctima para que fixe atención no outro lado, non? Que dicir, se eu vou e falo con Loli e mente se distraio, vas ti e roubas a botella de viño. Ramón, María estás enfadando con todas estas cousas e non vou ter un problema con ela por culpa túa, estamos? Es ben parvo, aquí estamos nós os tres nada máis. Loli non ten por que sabelo e eu a María non lle vou contar. Que carallo, Ramón. Mamá, que pasa? Que faz? Eu, que vou facer? Nada. Matar o tempo. Xa vexo. Pero sabes que pasa? Como a nós non nos gusta nada estes ojos de Viriato, nin palabra a él, eh? É que eu non sei cando yo vou dicir, porque como vou estar na festa do instituto... Ai, claro. A festa do instituto non me acordaba eu dela, ves? Claro. Pero non vou estar moito tempo, porque como non teño cartos, irei saudar a algunhas amigas, pero volvo pronto. Pois, sabes que che digo? Que de vez en cando ti tamén tens que invitar, que as amigas tamén non. Despois, deixanos sós. Ala. Gracias, Ala. E non me esperes esperta, Pero somos ou non somos profesionais? A ver, como farías ti para roubarlle a Loli? Es ben pesado, Ramón, de verdade. Claro, ti non dis un chío porque María non che deixa. Ti o que é un calzonazos. O que é un profesional de patracón tres chicas. Un profesional atracaría un banco, non
non un supermercado. E un chourizo que faría sería deixar caer un billete ao lado da caixeira para cando se agacha a collelo, meter a man na caixa. Acabasme de dar unha idea. Vaya compra. Sei que estamos de celebración. E se estamos que? Non estamos. Gusta meter a casa abastecida. Aprende, Ramón. Aí tes un home precavido. Estos? Teño aí uns caramelos de eucalipto moi bons. Despexan que dan justo. Hola, Rosa. Hola a todos. Loli, tens que ter máis cuidado cos cartos. Acabache de caer un billete aí. Vaya. Son 35 euros. Aí te, xustiño. Gracias. Ata logo. Ata logo. Ata logo. Loli, que? Acabanche de roubar. Que dis, muller? Mentre recollía o billete do chan, Ramón metió a man na caixa Non debes ser tan desconfiada. Mira que falo. Díjoche que che sacaron cartos da caixa. Mira ben, fai un favor, mira. Se quedas máis tranquila, podo contar os cartos. Pois sí, mira ben. Xa verás como non pasou nada. Xa verás, mira. Hola, Lauriña. Veño probar esas gotas que ten petróleo. Non, muller, pros oídos. Non sabes que eu non bebo. Mais baixiño, don Vicente, non berre. Que quere que lle bote o aguardente nos oídos, di. Pero... Non. Aquí ten don Vicente as gotas pros oídos. Moitas gracias, Belinda. Vounas probar agora mesmo. Moi ben. Ala. Pobre don Vicente, vai quedar xordo, Mira, espero que sexa só un tapón e que non quede como cura da gándara, Por que? Que lle pasou? Ai, muller, quedou xordo e mandárono para Salamanca. A Salamanca? E ali quedou nunha biblioteca aburrido e triste e morreu ali, claro. Pobre don Vicente. Mira unha cousa, temos que ir ao médico con el. Non sei de que forma, pero temos que levar ao médico. Pero xa sabe lo testán que dalle vergonza. De alguma maneira temos que facer algo, pero non pode seguir así. Está como a Tapia. Non o recoñece, non quere os Sergas, non se quere curar daquela. Cando saiban os aqueles estes, os papas estes do Episcopado. do episco aquel, entendes? Pois arrían con el a Salamanca. E en Salamanca que facemos nós con este home? Metémolo na tuna de Salamanca, lo. Ei, Marilí, Hola. a que andas? Pois por aquí estaba buscando, pero creo que... Axúdache. Non, era unha cousa que non era con vos. É que foi como un impulso, mira. O petróleo estaba aí, non? Como de quen aí. Entón tiña a carteira e saíndoselle, e eu intentando coller así. A carteira dicíame, cólleme. María, tranquila, Pareces unha tola obsesa. É que agora entendo por que Viriato tiña esa fascinación por roubar. É que é fácil. Xa. Tero tan a man. E creo ladrón, Sí, ti dame ánimos. No, muller, é que estás demasiado preocupada. Viriato ten que estar farto, aburrido de levantar carteiras, porque eso non lle trouxo máis que problemas. El renunciou a todo o que era por ti, María. Sabes que pasa? Que a mellor trátase dunha recaída. Porque é que... Isto engancha, Mira, ti non miras pa Viriato moito, non? A única fascinación ou recaída que ten es ti, cariño. Está atentísimo, quere casar contigo, está preparando terreo. Si, home, eu levo 2 botas e vou casar por terceira vez. E por que non? Mira a ti. Ai, non te faga la dura, María. Estás así de obsesionada con este tema porque te interesa Viriato, senón... Vale, sí. Eu non che vou negar que lle quero moito, pero que non podo pensar... É que non podo pensar nunha terceira boda. Pois pensa. Don Vicente. Ah, Manolo, eres ti. Non te sentí chegar. Viña a confesar, pero se non é un momento marcho, padre. Mira, axúdame a poñer estas gotas, que para ti é máis fácil, e mentre xa me vas confesando o que queiras. Esas eran formas. Sí, son as gotas que usaba petróleo nas plataformas. Pero,
Contame. Verá, padre, máis que confesión, necesitaba falar con alguén. É que cada día estou máis namorada de Loli. E non sei se ela se estará aproveitando un pouco do asunto. Só me fai caso cando lle convenga a condenada. Verá, padre, son tan tímido e ela é tan botada para diante. Teño medo. Teño medo, padre. A que se ría de min ou que é peor que me deixe plantado como un xeranio. É de verdade que as miñas intencións son boas. Non lle vexo clase ninguna! Desculpa, pero é que estabas facéndome coxeguiñas coas gotas e... Cun par de Ave Marías, date por absolto. Se non oi, o que teñe que facer é ir ao médico e deixar de disimular, que se nota as lejos que non escuita nada. Escoito perfectamente. E por protestar, ponte un par de Ave Marías máis de penitencia. Se non quer ir ao médico non vaya, Pero fáganos un favor a todos e vai xunto ao meu tío Serafín pedirlle un corno. A ver se así oi algo. Non necesito corno ningún. Pois non verde que non estamos sordos. Ai, hoxe facedes compra dobre. Como que compra dobre? Non deseo, porque como Viriato xa estivo por aquí. E logo Viriato non pode vir a facer a compra polo seu propio pé? Perdoa, muller. Ah? Non sei, levaría o viño para Couto, como últimamente andan tan xuntos. Ai, e logo veu con Ramón aquí? Sí, pero tampouco te molestes. Seguro que non che ten tan desatendida. Claro que non me ten desatendida, Loli, non te preocupes. Eso xa o sei eu. Tampouco está mal que andes con ollo. Díxome Rosa que Couto me collera cartos da caixa. Ai, sí? Sí. E non é por ser mala, pero xa sabes que Viriato antes... Viriato antes era antes. E agora é agora. Vas-me contar ti a min como é. Pero mira, non era verdade. Porque contei os cartos da caixa e non faltaba nada. Cousas de Rosa, que anda moi estresada e verá visións. Pois que collen unhas vacacións. Oiches, non levo cartos, así que apúntame que agora teño presa, Vale? Vale. Don Vicente, anímese, xa verá como non é nada. Míralo, e por que non responde? O que pasa é que ten vergonza, porque todo o mundo lle di que berra moito. E decideu calar. Don Vicente, non é mellor que vai ao torrino? Eso nin pensalo. Ai, xa está berrando vostede outra vez. É un cabezón. Vostede é un cabezón por non querer facer nada. Ui. Estamos sós. Queríache pedir que me axudases. Que quere que faga? Tes que me facer sinais, xestos, indicarme de que fala cada quen. Oca. Fui emocionante. Eu tiña medo de que Loli me collese coas mans na masa, pero ao final fixe. Ramón, perdiches 30 euros. Que importan os cartos? Que son 30 euros ao lado desa experiencia. Lauriña, pon 2 cafés. Non lle entendo, non sei como explicarche. Cóbrame. Un 50. Toma. Non te solto, Ramón. Pois non teño solto. Sinto. Lauriña, muller, déchesme mala volta, mira. Faltan 20 euros. É igual, dalle os 50. Xa pagou. Para unha vez que me sae ben, é unha pécora. Reites. Vino eu con estes olliños. Tirou o billete e cando Loli foi recollelo metí unha man na caixa sen pestanejar, Pois deixame que o pille. Xa verás, vou cantar as 40. Como colla eu... Ah. Que tal, mozas? Que tal, mozas? Con que cara faz iso? Pero... Como se tal cousa? A que ven isto? Pero mira que tes cara, Quen foi o que lle ensinou a Ramón a roubar? Quen foi Viriato? Ah. Era un xogo. E agora ter o vicio metido no corpo. Que non é o que parece. Non, se terás unha explicación. El ten unha explicación para todo. É un home de recursos. Deixádeme que me explique. A ver.
Todo isto é cousa de Ramón. Levo todo o día pendente del porque está empeñado en roubar e estafar a todo o mundo. A culpa é túa. Que non, que Ramón está obsesionado. Haberá que buscar algún xeito de que escarmente. Pois comigo non contes. É o que mellor que podes facer é ir dicíndolle que é o que ten que deixar de facer. Que é esa manía que colleu. Non vai a ser que sexa unha epidemia despois. E ti xa podes ir pensando algo para que se lle quite esa cousa da cabeza, eh? Así que... Pois haberá que buscar, non sei, un cebo ou algo para que pique. Un cebo? Sí, enganalo de algún xeito, porque se ele non se decata por si mesmo de que o que fai está mal, haberá que facerlle entender. Estabas moi cómico. Parecía que bailabas un rap. O que pasa? Non sei como explicarlle a don Vicente o que dio o resto da xente. Eu xa o dixen antes. Se fose bela ti a visita, xa estaba curado. Sí, dite a un cura que vai visitar unha bruxa. Pois non vai a estar así toda a vida. En calquera momento mete a pata, descubres o pastel... Directo para Salamanca. Iso. É que fajo, xa dixen que fora a visitar o Torrino, pero pasa de min, é moi cabezón. É que o que precisa don Vicente é un escarmento. Claro, non podes seguir facendo que te andes metendo nas conversas alleas. Vas a acabar sendo un lareta. Sí, vos parece que tendes moi claro, pero a ver que fajo eu. É que ti ese o cebo perfecto, que a tua axuda podemos darlle unha lección. Que me estás dicindo que vamos a enganar a don Vicente? É polo seu ben. Non é un engano, é unha especie de cura. Mira, o único que tens que facer é darlle sinais falsos. Para que espaje comigo, non? Non, para conseguir que meta pata e quede en evidencia. Claro, darase conta de que non pode seguir finxindo e ir ao médico. Sí, parece moi sinxelo, pero se sabe mal que... Non, é perfecto. Mira, don Vicente mete a pata constantemente. O único que ten que pasar é que se dea de conta. Ademais, é moi vergoñento e ponse colorado a mínima. Entón, nese momento, mételle unha bronca e seguro que reacciona. Sí, vos non sabedes como é don Vicente. ¡Cling! Que, Ramón, como vai eso? Aquí me tes, practicando e mellorando as miñas habilidades. Xa vexo. O que faste agora eu tardei anos en aprendelo. É que eu sempre aprendi moi rápido. Pero sabes por qué? Porque sempre puxen moitas ganas. Oiche, Ramón, non estás canso de probas? Estou pensando que xa que ti é o meu alumno máis avantaxado, que che parecería un pouco de acción? Bárbaro! Facemos unha estafiña. Algo así. É un truco que me funcionaba moi ben nas xollerías. Nas xollerías? Pero eso xa é meterse en fariña. E por eso, tesme que prometer que vai ser moito máis discreto. Parece mentira, Viriato. Cando deixei eu de ser discreto? Ben, pero vas ter que actuar con moito máis disimulo. Serei o rei do disimulo. Quen é a nosa víctima? A nosa víctima, como diste, é Rosa. Últimamente veño observando que anda cun anel moi aparatoso e ata onde eu sei tamén moi valioso. Pero eso vai ser moi difícil. Como llemos quitalo anel a Rosa? Non temos que quitarlo. Escoita, o anel quedalle pequeno. Entón ela sempre o pousa na mesa da confraría. Mira, Rosa, o plan é moi sinxelo. Eu conteille a Ramón que me encargaría de collerche o anel e que o pegaría debaixo da mesa cun chicle. E Ramón creu todo o conto? Sí, contelle que o pegaría ali e que non tiña máis que entrar, collelo e nese momento... Nese momento entrou e pillo infragante, non? Exactamente. Me montas unha boa bronca para que escarmente. Sí, ti non te preocupes que coas ganas que lle teño... Moi ben, eso espero, porque desta non lle poden quedar ganas nin de facer xogos de mans, Nin deso nin de sair da casa. E por eso... O malo é que se hai algún erro, non? No, muller, que erro vai haber. É simplemente coller o anel, pegalo cun chicle baixo da mesa. É tan sinxelo que non dá tempo a que se erro. Xa, pero... Viriato, estamos falando de Ramón Couto, Viña, papi. Está como unha tapia, que... Viña... Ai, non che contei! Que pasou? Miña nai, sabes quen está morrendo? Que? A piques de morrere? Non! O pai da Belina! Ai, miña nai, comendo un yogur, un cerebral a cabeza. Que me di? E nada, cando o levaban para o hospital, caeulles da angarilla, os ateses, e fracturou o cráneo por 15 vértebras. E nada, ten unha venda na cabeza para que non se lle desfaja o cráneo. É unha risa,
Parece mentira, don Vicente. Esto non é broma, Rirse así das desgracias dos seus parroquianos. Esto é un comportamento inmoral nun cura, moi inmoral. Es un traidor. O que queres é mandarme a Salamanca? Eso é o que se merece por trapalleiro, ¡Trapalleiro! Están aquí os do episcopado para que visen como se comporta por non querer ir ao médico, cabezón. Sodes todos uns traidores. Queredes mandarme a Salamanca? Pois vaya polo menos ver a tía visitas. Mire, don Vicente, se non quere ir ao médico non vaya, ok? Xa é grandiño para saber o que quere facer. Pero aquí todos estamos mirando polo seu ben. O que queredes é mandarme de aquí, verdade? É que veña un cura progre. Home, prógere, sí, pero... Pero que oia, non? Hola, Rosiña, que tal? Que hai, Ramón? Nada, viña a facerche unha visita, muller. Unha visita? E la tes fel? Non, é que quería saber a como se vendeu o percebe esta semana. Xa, pois eu agora non che podo dicir porque teño moito traballo, pero se esperas un pouco... Espero, muller, espero, que non teño nada que facer. Nada. Este non se atreve. Mira como trema, se parece unha vara. A ver se así escarmenta. Non me quita ollo de enriba. Tamén Viriato sempre me manda facer o traballo máis difícil. Este faime estar aquí toda a tarde pa nada, seguro. Veña, Rosiña, sigue mirando pro ordenador, muller. Ramón? Nada. Dormiuseme unha perna. Sí, pois pa min que colleches algo de debaixo da mesa, Eu que ia coller, non? Algo que non era teu, Onde o tes, Ramón? Onde o tes? É un chicle, mira. Un chicle? A que chama Viriato? A Viriato por qué? Veña, Ramón, dalle o anel. Así que... sodes cómplices, Non, cómplices éramos ti máis eu, que fomos os que cometemos o delito. Ela descubriunos. Ben, descubriute a ti. O anel. A ver, onde vai? Metino na boca. Pois dallo. É que non podo. Como que non podes? Non, co susto, trajeino. Que? Pero como se che ocorreu tragar o anel? É o que me diste sempre. Nestas situacións hai que improvisar, buscar unha saída. Unha saída, Ramón, unha saída. Non unha entrada. Xa dei co remedio definitivo. Fixádevos, que vos parece? Pero que fai con eso na orella? Veño de falar con Serafín, o tío de Manolo, e deixoume este corno. Díxome que era o remedio infalible. Non perdo unha. Desta toreu de verdade, Para as doenzas tradicionais non hai como os remedios tradicionais. Ten razón, o mellor equivocámonos todos. En vez de otorrino, tiña que ir ao psiquiátrico. Sí, xa sei que estou moi simpático. Pero vostede ve como non se dá conta de nada. Dixen psiquiátrico, O mellor o manicomio que andimos a acabar todos, home. Se fixera caso e fose otorrino e se deixase de remedios estrafalarios, don Vicente. Claro, meniña. Berra os 4 ventos o problema que teño. Así no episcopado quítanme do medio canto antes. Cun corno na orella non é o rei do disimulo, No episcopado retirarano moito antes e saben que está enganando a xente. Muller, foi unha mentira piadosa. Podíades comprender a miña situación? Mire, piadoso é ter que aturalo todos os días como fai o pobre de Lois. Eso sí que é piadoso. Seino. Xa sei que non son fácil de levar. Pero é que sempre tiven un oído moi fino e desde que teño este problema ando descentrado. Mire, se sente mal, xa sabe o que ten que facer, Ti crees que picou? Espero que sí, espero que escarmentara. A saber o que me fai semellante aparello nas tripas. Hijo almas fura. Non te preocupes, hai aquí uns laxantes moi bons e vou por eles. A culpa foi túa. Se non me traes horas, non pasaba nada. Telo ben merecido. Parecía que tiñas unha obsesión co asunto da estafa e máis o roubo. Pois aí te as consecuencias. Sí. Ti moito falas. Se mo dixeras, xa abondaba. Eu non son parvo, sabes? Como diste sempre, é moitísimo mellor un exemplo por aquí. Xa está ben, o feito xa está feito. Así que, Ramón, toma unha a ver se che sae a cousa. Gracias, Rosiña.
Ai. E ti eu xa falaremos a disto. Isto non vai quedar así. Así que, unha idea maravillosa, Pois mira por onde vai a maravilla. E era un pequeno imprevisto, pero ao final todo saiu ben. Eso ainda está por ver. Mira deste xeito, é moito máis efectivo o do anel que calquera bronca que lle poidas botar ti por forte que sexa. Xa, escarmentado a miña conta, non? É que lle dixo a Carlos. Onde vai o anel? No bandullo de Couto. Non lle digas nada, di que o deixaches na confraría, mañá xo tes. Como a ti, tapar un engano con outro. Rosa. Nin Rosa nin carallo. Mañán quero anel aquí, así que xa sabes. Pois fala con Ramón, porque como comprenderás eu non podo facer moito. Ah, estabas aquí. Sí, estaba sacando así los candeiros para a misa de mañán. Queríache pedir desculpas. Non ten por qué, a culpa é miña por meterme na súa vida. Alégrome de que te preocupes por min. A túa avoa ten que sentirse orgullosa de ti. Será cando durmo, porque polo día non fai máis que berrarme. Xa falei co médico. Díxome de poñer un aparello deses no oído. En serio? Sí. Entón podemos ir falar co fillo de Santiago de Lema, que traballa nunha clínica audiolóxica. Na Coruña, me parece. Onde? Na Coruña. Chámase Clínica Lopsi. Quere vir? É que non sei se vou poder. Xa sabes que andamos moi apurados. E seguramente tería que ir varios días. Que va, home, sai fan a revisión na mesma tenda. É unha cosa moi rápida, non ten xenxa ninguna. No mesmo día xa podo escoitar ben. Ai. Xa. Que rápido evacuando. Pois sí que é grande este anel. Non o sabes ti ben. O que me custou que chegase as túas mans, pero xa está limpiño, É moi bonito tamén. Sí, home, sí, precioso. Ben, ninguna palabra desto a María, Pero estás tolo. Ningún chío a ninguén. Vos é que non tedes remedio, Xa conspirando outra vez, non? Conspirando, sí, muller, sí. Xa me gustaría. A mí xa me chegou, Hai que irades vos conspirando todo o que queirades. Eu voume. Nai, que pariu o anel. Ata logo, Ramón. Que? Xa non estás enfadada? Home, se vos deixades de xogos, pois, ao mellor non. Prometido. Como conseguiches redimir a Ramón? Pois... métodos que ten un. Ajá, xa. Mira, que tal se os imos xear ao Mar da Dora? Oxe? Sí. E logo que se celebra? Pois celébrase que Ramón e máis ti xa non sodes socios. Soa ben? Vale. E despois, se queres, vimos ata aquí a tomar algo, e iso. Unha gran idea. Sí? Sí. Tamén ele máis Ramón ali, falando dun anel. E apareço eu, puxeronse todos nerviosos e Ramón marchou escopetado. Mira, non hai dúbida, vaiche pedir que cases con ele, Seguro que está preparando o momento para que non te poidas negar. Es moi afortunada, María. Xa, pero é que eu non tiña pensado casar agora. Ai, mira que boba, María. Mira, estas cosas só pasan unha vez e xa sabes como son os homes. Claro, se agora te negas, se cadra non che volve a pedir. É que ese é o medo que eu teño, non? Porque non quero que pense que non o quero. Mira, pois ti dille que sí, aforra un problema. Mira, é que non o queres, María. E sí que o quero, pero unha cousa é que o queira e outra cousa é que queira casar inmediatamente con el, non? Ai, mira, ti sempre estás pensando. Vaiche pasar o sol pola porta. Mira o que lle pasou a Verónica Estela. Sí, pero a Verónica Estela seulle ben. Que lle pasou a Verónica Estela? Pois que quixo facerse a interesante, dixose o mozo que non o quería e acabou marchando con María Cardoso. E menos mal que unha bruxa desfixo o meigallo que apresaba o corazón de Carlos Jesús, senón quedaba soa para sempre. A xente que anda con enganos acaba mal. Mirad, isto non é unha novela, é a miña vida. E o único que digo é que me parece prematuro casar. Mira, María, cantos homes hai interesantes, ben vestidos, con esas canas plateadas tipo George Clooney, como Viriato aquí en Porto Sás. Son moitos. Bos días. Bos días. En que o podo axudar?
É que verá, recomendoume o médico que puxera un aparello deses no oído porque non lle escoito ben, sabe? Ben, pero primeiro teremos que facerlle unhas probas para ver que sistema lle vai mellor. E iso como funciona? Teño que pedir vez? Agora mesmo o atendemos. Veña por aquí, faga o favor. Vale, cando oias o pitido, treme aí no botón. E a Ramón non se lle corre outra cousa mellor que tragalo, nen. Deunos un susto de morte. Bueno, ti pensa que fixeches feliz a Ramonazo, porque mira, é o que máis lle presta no mundo, comer merda e despois cajar ouro, non é? Merda vou comer eu como se decate María do que pasou. Está ben, pero vaya ti, eu que sei, ti... Viriata, non fajas caso, deixete de estar e máis nada. Que me sae todo mal. Resulta que o anel é de Rosa, non? Pero a Rosa regaloulle o Carlos. E agora non a topo para devolverlo. Pois agora vas levar un fumeirazo no buso de Rosa e máis nada. Cala a boca. Hola. Que tal? Moi ben, guapa. Ah, que gracioso. Marcho. Vémonos, Viriata. Teño cousas que facer. Chao. E ti por aquí? Pois, xa ves, non aguantaba sen verte. Xa. E non será máis ben comigo. Non será máis ben porque deixaches ajuchado na túa casa, ali nun caixón do salón, unha cousiña que ven sendo máis ou menos esta. Vaya. Pois, sí. Sí? Moi ben. Pois a resposta é sí. Gracias. Monsieur. O qué? Pois eso, que María pensou que o anel era para ela porque pensou que lle ia pedir matrimonio. Pois xa lle podes ir dicindo que pasou, Pero, Rosa, como lle vou dicir que non é para ela? Ti non viches a cariña e os ollos que tiña. Xa, pero ese non é o meu problema. Así que, agora que cando saiba... Rosa, non ten por que saber... Non ten por que sabelo se ti non dis nada. Pero non che serviu de nada o de Couto. O de Couto se está resolto, prometeu que non ia roubar nunca Viriato, é que non se pode ir de engano en engano, Isto non é un engano, Non isto é unha estafa. Rosa, por favor. Pero ti non te das de conta que unha vez que esteades casados, se María o sabe, vai pensar que casaches con ela por sair do paso. Deso nada, eu xa tiña pensado pedirlle matrimonio. Sí? Dentro de pouco, sí. Xa. Ademais, estou desesperado. Se non pensabes que non che pediría unha cousa así. Non vas ceder, non? Pero, Rosa, que vou facer? Pois... Veña, sí, veña. Non. Gracias. Non me agradezas nada, Eu neste asunto lavo as mans, así que... Claro. Veña, anda, veña. Hola a todos. Hola, don Vicente. Non me berres, muller. Sí, decidín facervos caso e fun ao Torrino, que me mandou a unha clínica da Coruña. Por certo, atenderonme de maravilla. E sorpresa, xa escoito perfectamente. Non, don Vicente, non é vostede. É que quedou afónica. Ah, pois xa sabes, vaya que che poñan un micrófono. Ou a tía visitas que tamén a cura, Que tal? Que? Pediucho? Pediucho? Sí. Felicidades, María. Que noticia, a ver. Que che pasa? Quedou afónica. É vostede... Oi. Sí, fun a unha clínica da Coruña que se chama... Lopsi, don Vicente, onde traballa o fillo de Lema. Pena que non haxa aparellos deses para a memoria, non? Lauriña, que agora xa escoito perfectamente. Alégrome que fora todo ben. Que hai? Hola. Carlos, Rosa, María e Viriato van casar. É sinallonén. Sí, señor, é moi
moi original, ó. Felicidades. Felicidades, María, desexamos o mellor. Xa sabes o que din, que a terceira vai a vencida. Sí, eu pensaba que non me ia poñer nerviosa e agora estou... Ai. Un momento. Déxame ver. Pero este é o anel de Rosa, que fas ti con el? Non é meu. Que sí, este foi o anel que lle regalei eu a Rosa cando a elixiron patrón maior. Non, en realidade foi un malentendido. Asusteime. E colleches medo, pobriño. Non, foi un erro. Con todas as flores que fixeron falta para recuperarte, se chegas a saber isto, non ia haber flores no mundo. Sí, pero é que resulta que non todo se amaña con flores. E son moi bonitas, pero non son máxicas. Non, pero, espera, non quero que penses que estou tentando de poñer un parche á situación, porque non é eso. Ademais, non quero tampouco que penses que tento enganarte. Non, é que de feito xa me enganaches. Non. Non souben como reaccionar. Saín do lume e caín nas brasas, eso é todo. Pero mira, se non querías casar comigo, pois falas e xa está. Non é iso. De feito, é todo... todo o contrario, porque o que pasa... É que eu... non tiñas que ver ese anel, e tiñas que ver... este. Quero que este anel pois sexa unha proba de amor. Se queres casar comigo... Mira, cala, estás moi gracioso cando non sabes que decir. Somos un caso perdido. Sí. Sí. Ben, entón tesme que perdoar. E prométoche que non vai haber máis xogos, nin máis estafas, nin vou falar con Odilo, nin nada de nada.